Hola, son Rafa Quintía, antropólogo da empresa Aborine, Antropoloxía, Produción e Xestión Cultural, e xunto con Josune Edu presentamos esta peza audiovisual que recolle o traballo que fixemos no curso de cine etnográfico sobre o patrimonio de Cerponzóns coas aplicacións que nos ofrecen os teléfonos móviles, un curso para a mocidade promovido pola Asociación Cultural O Chedeiro e financiado dentro do marco do Ponteverán do Concello de Pontevedra, a Concellería de Xuventude. O que pretendíamos con este traballo, con este curso, estes obradoiros, era, por unha banda, achegarlle á mocidade o mundo do audiovisual, do cine etnográfico, da antropoloxía visual, como ferramenta de coñecemento e de divulgación, pois aprendendo unhas nocións básicas, tanto teóricas como prácticas, tanto da estrutura deste tipo de audiovisuais como do manexo das cámaras e montaxe, neste caso cos móviles. O segundo obxectivo era facer ver que o móvil hoxe en día é unha ferramenta con moita potencialidade, máis alá de sacar fotos para o Instagram, e que a xuventude que manexa a cotío estes aparatos ten nas súas mans unha ferramenta moi interesante para a creación artística. E, por último, dar a coñecer o patrimonio de Cerponzóns e motivar os máis cativos e os máis mozos a que coñezan a súa parroquia, a súa historia, a súa cultura e o seu patrimonio. E en base a eso, pois configuramos este curso e recollemos este traballo documental que veredes a continuación, realizado polos propios, neste caso, alumnas do curso.
Quizás, de principio, porque foi o primeiro que empecé a propoñer a asociación, a directiva, a recuperación da Ponte Malvar, máis conocida por a Ponte de Rons, que pasa o río Rons. Aí empezamos a asociación a pedir axudas, apoios, porque creemos que a ponte está abandonada e é unha ponte que necesita recuperación. E despois da ponte, claro, hai moitas outras cousas, porque hai mismo que fai cuestión de que foi no 2020, me parece, cando colocamos unha réplica do miliario de Magencio, é dicir, donde pasa o camiño portugués, no lugar de Liborei. Nos pedimoslle á Diputación de Pontevedra de que a Escola de Canteiros de Pollo nos fixera unha réplica do miliario de Magencio, que o auténtico está no Museo de Pontevedra. E por qué? Porque ese miliario encontrouse, fai moitos anos, encontrou unha persona facendo de poste dunha viña. Había unha pedra que facía de poste dunha viña, que nadie se fixou de que tiña unhas letras gravadas e que non lle dou maior importancia hasta que este señor, que pertencía á Asociación Arqueolóxica, douse de conta de que era un miliario. Un miliario era un fito que se colocaba cada certas millas daquelas romanas para indicar a xente que iba facendo o camiño ou que pasaba por a vía romana a distancia que había de unha cidade a outra, e indicando que cando se colocou ese fito, esa pedra, esa columna, indicaba o ano e indicaba o emperador que daquela estaba gobernando en Roma. Entonces, eso foi tamén un valor que nos consideramos de ter aí. Como outro que tamén colocamos, un fito tamén se colocou no aparcamento da igrexa, que denominamos o Marco de Terre. Puxémolo como marco, porque é como antigamente se dividían as leiras, con marcos de pedra, e Perre porque é o lugar que hai por ali que se chama así. En ese marco que xemos, a Asociación de Veciños, reflexar os nomes dos lugares da parroquia, pero os nomes que hai actualmente e que están, se vai por ali se pode ver, están marcados en cor negro, e despois de baixo, en color vermello, están os nomes dos lugares que foron desaparecendo. É dicir, había lugares que existían como lugares porque había casas ali, e por un motivo ou por outro foi desaparecendo e foi absorbendo ese nome, foi absorbendo outro. Un exemplo claro está na Rons, no lugar da Rons, onde temos a Ponte Malvar. Hoxe en día chamase Tilbe, a grupa Tilbe, pero antiguamente estaba como lugar. Había a Rons e había Tilbe. E como eso, pois cantidade deles aparecen, pois moitísimos. E tamén o quixemos para non perder eso precisamente, porque a intención nosa é recuperar todo o patrimonio posible. Entón ese colocouse aí tamén para que todo o mundo que queira velo o ten aí. Outro foi a recuperación de los cruceiros, que tamén por un motivo ou por outro desapareceron, e tamén a Escola de Canteiros nos fixo dos cruceiros, están colocados máis ou menos donde posiblemente estaban antiguamente. Con respecto a Ponte Malvar ou Ponte de Rons, agora podemos observar que ese lugar está como un tramo antigo da carretera nacional 550, e despois de ter varios accidentes decidiron facer un tramo novo na carretera, moi preto dali. Recordo de pequeno que cando estábamos na taberna moitas das veces sentíamos que había pasado un accidente, e foron cantidad de coches, de camións, de autobuses, que por un lado ou por outro batían contra a ponte ou ben mesmo se caían abaixo. Moitas veces se teñen caído hasta mesmo no río, e hubo varios mortos, porque foron accidentes moi graves. Recordo que
sendo pequeno, unha vez hubo que enganchar un coche que estaba a mitad del colgado no vacío e a outra mitad sobre a ponte. Hubo que atar con un adival é unha corda moi gorda que se usaban cos carros, ao outro extremo da ponte para que non se caíra o coche coa xente que tiña dentro. Pois, mira, este espacio foi un colexio sobre os anos a finales do 50, 1956, 58, mellor, principios dos 60, foronse facendo colexios nas parroquias de Pontevedra. Se recorremos as parroquias, en moitas delas vas a encontrar as edificacións moi parecidas, foron feitas máis ou menos todas parecidas. Entonces este colexio eran dúas aulas, na que estamos agora era dos nenos, e na que estaba ao lado era as nenas. Daquela non podían estar os nenos e as nenas xuntos, estábamos separados. En este mesmo sitio eu pasei varios anos estudiando e o recordo que teño precisamente me levou a despois a propoñer de facer esta biblioteca que agora temos aquí. Un recordo donde teño cousas boas e malas, claro. Teño un recordo dun profesor que traía unhas ideas innovadoras daqueles tempos, tan innovadoras que nos montou un campo, aquí onde está agora os xogos dos nenos infantís, de baloncesto, cousa que antes aquí xogábamos unha pelota de trapo e non teñamos máis. E ele montou as canastas e xogábamos o baloncesto daquela. Estou falando do ano, pois, sobre 68, ou mellor, 1968. Pero teñamos profesores tamén, teñamos mestres, que non nos quedou moi bo recordo deles, porque estábamos, se facíamos algo como, por exemplo, falar en galego, xa nos castigaban. Os castigos eran de, ao mellor, estender os brazos e ter libros uns cuantos en cada man e que non che caíran, mirando para a parede. Era un dos castigos máis habituais. Coa vara dándoche na man, non? Entón, cando eu estou na asociación e lle pregunto ás miñas compañeras da directiva que lle parecería a idea de facer unha biblioteca, pois veuseme esta aula que estaba baleira, que non había nada, e dixen, pois podíamos facer algo aquí. E foi así como empezamos a facer a biblioteca. A primeira idea que temos é escribir por correo electrónico ás diputacións de España, de todas as provincias de España, pedíndolle libros. E así foi que foron unhas cuantas, outras nin contestaron, pero unhas cuantas nos enviaron libros da súa cidade. Pedimos libros a amistades, pedimos libros ao Concello, á Diputación, pedimos libros aos colexios, que tamén teñan algúns que nos foron dando. E así foi que fomos recibindo libros, e en este momento debe haber sobre 6.000 libros aquí. Está para servicio de todos os vecinos, o que queira pois, estar aquí vendo un libro, como se o quere levar para a casa. E despois o que se fixemos foi máis ou menos ir clasificando dunha maneira de que o que veña xa poda ir directamente ao que máis lle guste, non? Aquí podes ter algo de infantil, como algún conto juvenil, ou como de cociña, como se xa te queres meter máis en temas relacionados con Pontevedra, tamén os temos apartados, ou de Galicia, ou senón, pois, de enciclopedias que temos aquí ao fondo de todo tipo. Bueno, pois o bulto que teño na cabeza ten a súa historia, porque é a herdanza que me deixou miña avoa Ramona. Recórdoa que sempre andaba con pano na cabeza. E un día quitou o pano e mirei que detrás aquí tiña 3 pelotas, pero como se foran de golf, enormes. E eu quedei todo asustado. Sempre andaba con pano, non se miraba, pero resulta que eu, cos anos, empezou a salir tamén uns cuantos bultos, por aquí, por outro lado, e eu dixen, isto era como a miña avoa. E fui ao médico, e efectivamente, pois me dixo o médico, mira, non ten problema ningún, pois son bultos de grasa. Que pasa? Que daquela,
pois non os quitaban. Entonces, miña avoa toda a vida tuvo esos lutos. Non lle importaba moito porque andaba co pano, pero a min, pois se me importaba algo de vez en cando teño que ir a operarme e quitarme, xa non é a primeira nin a segunda vez. E resulta que meu fillo Adrián xa lle naceu un aquí. É a herdanza que lle deixo. Hola, me llamo Eva Martínez Prieto y mis abuelos son de aquí. Yo me llamo Lorena Pérez Romero y mis abuelos también son de aquí, De Cerponzones. Cerponzones. Los sitios que teníamos más cerca de casa de mi abuela y de casa de su abuela. Nos echamos así una caminata buena. Nos documentamos con las cámaras del móvil. La información de los sitios y la antigüedad nos lo dio nuestras abuelas y abuelos. No conocía nada y yo creo que ahora me conoce bastante. Sí. Lo más difícil, lo de Ir andando. Lo de la caminata que nos pegamos. Porque fueron muchas horas en un día. Porque vino Eva a la tarde, vinimos aquí al colegio, después nos fuimos para casa y luego cuando bajó el calor, pues nos pusimos a andar. Y la iglesia, el lavadero, el cementerio, pero no lo pusimos porque no sabíamos si se podía grabar. Y la casa... La casa del entramos cura. en la casa del cura, que estaba abierta. Y también grabamos el palco de la fiesta. Entendemos ahora mejor el patrimonio. Descubrimos cosas que no sabíamos y pues como que tenemos un poquito más de cultura. Yo a esta señora no la conocía y pues gracias al proyecto pues nos conocimos. Lo mismo digo. Pues a ver si nos seguimos llevando yo y ella, Sí, siendo amigas. Y viniendo cada verano al pueblo a liarla por ahí. o a hacer caminatas. Y gente de Cerponzones que, niños así que también conocerán más gente.